Os dous principais favoritos a levarse a vitoria final na clasificación xeral do circuito Bikeseries 2019, Iago Breijo e Roberto Fontán, chegaban a contrarreloxo de Portosín con escasa marxa a favor do primeiro, apenas uns 24 segundos de diferenza. A proba sonense, a derradeira do circuito, ia decidir cal dos dous corredores se facía co triunfo final. E así foi. Roberto Fontán vencía na contrarreloxo, sacándolle unha diferenza de algo máis dun minuto a Iago Breijo. Polo que, ademais da vitoria na proba, facíase tamén co triunfo na xeral. A terceira praza foi para Óscar Sueiro, que tamén melloraba o tempo de Breijo na contrarreloxo. Por equipos, a vitoria foi para o Incor Autovidrio, por diante dos Saltamontes e do Club Ciclista Barbanza. A proba deste domingo reuniu a un total de 80 corredores, unha cifra moi inferior á das dúas probas anteriores. Aínda así, dende a organización destacaron o bo desenvolvemento da carreira, na que non se produciron incidentes de consideración e todo marchou sobre o previsto. Dende Arousa Neo, como a entidade organizadora do circuito, quixeron destacar tamén a colaboración de diversas entidades, como é o caso da Asociación de Veciños de Carreira, o Club Sachacamiños ou a Comunidade de Montes de Posmarcos, así como tamén os concellos da Pobra do Caramiñal, Ribeira e Porto do Son, ademais da empresa Sportbike, principal patrocinadora da carreira.